levo facendo un proxecto sobre monumentos antifascistas, monumentos que recordan a barbarie, de algún xeito, que crean lugares de memoria. Sabemos que hoxe o discurso que se está impondo é o discurso de esquecemento, o discurso de todos tivemos a culpa. Os que traballamos na memoria sempre estamos buscando maneiras para que a xente se enganche con este, se interese, porque entre o esquecemento imposto, os discursos falsos, a televisión e toda esta sobreabundancia de información que está atordoando a población, é complicado, non? Que a xente se ancore na historia, e iso pois sabemos que é moi perigoso, porque sen unha conciencia política, é dicir, histórica, non pode haber conciencia política sen conciencia histórica, pois a sociedade está moito máis vulnerável aos totalitarismos, do signo que sexo. Porque a dificultade principal deste traballo é a falta de textos. Non hai nada prácticamente escrito sobre estes monumentos, entón eu teño que crear os meus propios textos a través de entrevistas, e logo pois tento conseguir sempre canta máis documentación que houber, artigos de prensa, en algún caso un artigo máis extenso sobre pois algún dos monumentos do mural de Vizoso no Furriolo, de Silverio Rivas en Tui, pois este de Fernando Casals, Volta dos Nove, vamos a ver, en Vila García, o parque de Miguel Hernández e as dúas esculturas, unha de Mosquera e a outra de Chazo. Os meus propios textos. As entrevistas dos artistas son moi importantes porque ofrecen interpretacións autorizadas, porque digamos que é o que quixo facer o autor, que simbolismo lle quixo dar. E se non teño a entrevista do autor, do artista, resulta, eu por suposto podo dar a miña propia interpretación, que o fago igual, mas sen saber o ponto de vista do artista é un pouco complicado.